Deputación da Coruña recoñecen o talento e a innovación das empresas da provincia. Calquimia, as burbullas astronómicas de Albarari, Bionsec Technologies, o Concello de Brión, o Clúster Tecnolóxico Empresarial das Ciencias da Vida Bioga. E a xornalista del País, Sonia Vizoso, recibiron este ano o galardón. A Deputación da Coruña celebrou en Oleiros o acto de entrega da cuarta edición dos Premios PEL, uns galardóns cos que a institución provincial recoñece cada ano as mellores empresas da provincia, as iniciativas de asociacións empresariais e concellos en materia de emprego e a aposta polo desenvolvemento económico. Os premios PEL recoñecen o talento e a innovación das pequenas empresas da provincia, todas elas co traballo diario das persoas que hai detrás, contribúen á reactivación económica que tanto necesitamos tras a pandemia, crean emprego e permiten que a Coruña siga a ser o motor económico de Galicia, afirmou o presidente da Deputación, Valentín González Formoso, que presidiu o acto de entrega dos galardóns. O acto contou tamén coa asistencia do vicepresidente Xosé Regueira, o deputado responsable da área de emprego e alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, o alcalde de Oleiros, Ángel García, e o presidente do Xurado e Confederación de Empresarios da Coruña, Antonio Fontenla, así como numerosos representantes do mundo empresarial da provincia. Foron repartidos 75.000 euros en premios. O presidente do Xurado destacou o elevado número de candidaturas presentadas nesta edición. Quero agradecer tamén á Deputación da Coruña que continúe a apostar por esta iniciativa que supón convocar uns premios que poñen en valor e fomentan a innovación, o esforzo, a xeneración de emprego de calidade, a posta en marcha de espacios de traballo colaborativo e as responsabilidades sociais dos principais axentes. Non podo nin quero esquecerme dos técnicos da Diputación que nos brindan todo o seu apoio e colaboración. Que decir das empresas, concellos e asociacións candidatas? Empresas únicas, empresas innovadoras, empresas brillantes que non poñedes fácil a elección do xurado, pero que nos ilusionades coas vosas candidaturas e os vosos proxectos empresariais tan creativos como enseñosos. A empresa de Oleiros Albarari SL recibiu o premio na categoría da mellor iniciativa empresarial nova, polo seu orixinal modelo de negocio que combina actividade educativa e divulgativa en materia de astronomía, coa posibilidade de vivir unha experiencia inmersiva en plena natureza orientada á observación do firmamento, poñendo en valor os excepcionais recursos turísticos en materia de astronomía que ofrece a comunidade. Ademais, Albarari recibiu recentemente a prestixiosa certificación da Fundación Starlight nos seus campamentos astronómicos, converténdose deste xeito nos primeiros campamentos Starlight da comunidade. Gracias a todos, a verdade, sabedes, todos os que estamos aquí sabemos que é un esforzo, sobre todo pois nestes momentos tan difíciles. A nos tocounos un pouco arrancando, entonces pois un esforzo bastante sacrificado, pero estamos moi agradecidos de poder estar aquí, de poder dar oportunidades. Eu considérome emigrante de sempre, e bueno, pois é un bo retorno a esta terra que eu sempre dixen que non fai falta ir ás Maldivas, temos unha terra maravillosa e hai que dar oportunidades pois a toda esta xente que temos aquí e evitar que sigamos marchando e que quedemos aquí. Moitas gracias a todos por este premio que realmente acollemos con moitísima gratitude e seguiremos invertindo estes cartos pois no mesmo que vimos facendo na investigación, na creación de emprego, en todo o posible, pois eso, para arrancar un proxecto tan novedoso que a nos agrada tanto. Moitísimas gracias. Pola súa banda, a Galquimia, con sede no pequeno municipio rural de Touro, foi galardoada na categoría Mellor Iniciativa Empresarial Consolidada por ser un referente internacional en química orgánica, proporcionando servizos de química de investigación, desenvolvemento de procesos e análise a clientes de todo o mundo e fomentar o emprego estable, igualitario e de calidade. Galquimia experimentou un crecemento do seu cadro de persoal dun 15% nos últimos 3 anos. Pois só podo agradecer á Diputación por este premio. A verdade é que estamos moi agradecidos e moi contentos que se recoñeza, e creo que esta labor que se fai desde a Diputación de recoñecer as iniciativas empresariais que temos neste caso na provincia é moi importante. Comentaba antes a miña predecesora, vivimos tempos complicados e é moi importante afianzar e
reter o talento en Galicia, crear postos de traballo, en definitiva, facer país. Non sei, algo que vimos facendo desde a constitución da empresa no ano 2001, onde, bueno, nos parecía, había quen lle parecía que era un pouco de tolos montar a empresa nun recuncho que estamos, medio nun laboratorio escondido nas antiguas minas de Río Tinto, e, bueno, pois hoxe en día, como decía no vídeo, isto nos permite traballar a nivel internacional con empresas de primeiro nivel e desde un concello tan pequeno como é o Concello de Touro. Teño que agradecer tamén o Concello, por suposto de Touro, que nos acaba de acoller o ano pasado, nos mudamos ao novo parque empresarial. Teño que decir que hai moitas trabas para emprender no rural e para manterse e para consolidarse. Polo tanto, creo que iniciativas deste tipo axudarán a sensibilizar un pouquiño tamén pois as administracións. Como novidade, nesta cuarta edición creouse unha nova categoría, a de mellor iniciativa innovadora na loita contra a COVID-19, na que resultou gañadora a startup tecnolóxica coruñesa Bionis Supply Chain Technologies, por crear nun tempo récord en plena pandemia un respirador artificial de baixo custe facilmente industrializable, o respirador Fristerra. Estou moi emocionado por este premio porque supón moito para o noso esforzo. Un segundo. Estou moi sensible sobre todo o que decía na miña presentación, que isto é agradecer moitísimo a Deputación e ao jurado por este recoñecemento. E despois o que decía no vídeo, que é difícil contar en palabras a intensidade para chegar a facer realidade o respirador. Moitísima xente, persoas físicas, empresas, universidades, centros tecnolóxicos, todo o mundo surgiu nunha reunión do noso equipo de traballo, que somos 10 persoas. Cando dixen que íbamos a facer un respirador, dixeron, este home está tolo. Só foi posible, o proxecto foi posible por todo o esforzo de tanta xente. Sí que me gustaría que isto sirva, xa recuperado o tono, sí que me gustaría que isto sirva de homenaxe para os verdadeiros protagonistas, que foron toda a xente que estuvo detrás de Bionis para facer realidade este equipo. Asemade, na categoría destinada ao Concello Promotor do Emprego de Calidade, o galardón foi para o Concello de Brión polas medidas implantadas a favor do fomento da iniciativa empresarial e o emprendemento, como a posta en marcha da Cooperativa de Transformación de Produtos do Agro daqui de Arredore, a súa contribución á fixación de poboación, especialmente da mocidade, e por todos os proxectos levados a cabo dende os diferentes departamentos, co fin de mellorar as oportunidades e a calidade de vida da súa veciñanza. Dar as gracias á Diputación polo gran esforzo que fai, adicando gran parte do seu presuposto, pois, como non, a crear emprego e botar unha man aos concellos, non? E tamén, como non, darlle as gracias a Dora, que está aí sentada, que é moi tímida, me mete nestes follóns, e a gran traballadora do Concello que mira por o emprego, vale? En canto á categoría destinada a premiar as mellores asociacións empresariais da provincia, o Clúster Tecnolóxico Empresarial das Ciencias da Vida Bioga resultou galardoado pola súa contribución á mellora no posicionamento do sector biotecnolóxico galego, buscando a mellora competitiva e a xeración de negocio mediante o impulso de accións e servizos directamente dirixidos ás empresas do sector. Agradecer á Diputación da Coruña este premio, aos xurados, membros do xurado por esta elección. Supoño que non sería fácil, e para nós estamos moi contentos de recoller este premio en representación da Xunta Directiva de Bioga e das 72 entidades que forman parte de Bioga. Este recoñecemento é unha motivación máis para todo o traballo que levamos facendo. Como ben decíamos no vídeo, levamos 10 anos. O ano pasado xustamente estábamos de aniversario, non podemos celebralo xustamente como queríamos porque se cruzou a pandemia no noso camiño, pero, bueno, seguimos traballando, eso nos axudou. Cometemos nestes 10 anos seguramente moitos errores, pero tamén sabemos reconducilos, sabemos traballar como ecosistema, diseñar unha folla de ruta para alinearnos como sector. Neste acto tamén tivo cabida un recoñecemento para a mellor comunicadora en materia de emprego, industria e economía que recaeu na xornalista del País Sonia Vizoso, cunha dilatada experiencia profesional neste ámbito, premio que agradeceu a través dun vídeo. En primeiro lugar, porque é o primeiro premio da miña carreira xornalística, que non é nada
E sobre todo porque os premios PEL da Deputación da Coruña recoñecen as iniciativas empresariais dos bos e xenerosos, as que enriquecen a sociedade no seu conxunto e crean emprego de calidade. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, destacou a gran calidade das 74 candidaturas que este ano concorreron ao certame nas diferentes categorías, facendo fincapé en que son unha excelente mostra do enorme potencial que ten a provincia da Coruña para continuar innovando, apostando polo talento da xente e liderando a creación de proxectos empresariais de éxito. Hoxe premiamos as empresas, afirmou, pero sobre todo premiamos o talento e o esforzo das persoas que hai detrás, destacou o presidente, que lembrou que o plan de emprego local que dá nome a estes galardóns partiu tamén dunha idea ambiciosa, converter a Deputación, que apenas desenvolvía actividade no eido do emprego, no maior asente activo de promoción de emprego da provincia. Unhos premios que simplemente pretenden iso, visualizar ese espírito emprendedor e dinámico que ten esta provincia, que é o motor económico de Galicia, unhos premios que son a bandeira dunhas liñas de actuación da Deputación da Coruña que viveu moitísimas décadas, séculos incluso, de costas a esta realidade que se chama emprego e actividade económica. Creo que, de acordo con todas as forzas políticas que hai no arco político da Deputación, sempre por unanimidade, sempre, fomos capaces de poñer entre todos e todas ao dispor do emprendedor e emprendedora da provincia varias liñas de actuación que ao final o que conlevaron foron un apoio a máis de 3.000 empresas nestes 5 anos, a creación de máis, como digo, de 3.000 empresas, o apoio a máis de 2.000 autónomos e, sobre todo, despois deste ano horribilis que tivemos que sufrir familiarmente, empresarialmente e socialmente en xeral, este primeiro premio PEL ten que ser un premio moi alegre, non? Así naceu o PEL, un plan que en 5 anos permitiu a 3.316 persoas incorporarse ao mercado laboral e a 2.100 emprendedoras e emprendedores da provincia facer realidade as súas ideas de negocio, apuntou González Formoso, que considerou necesario que as administracións sigan implicándose a fondo en plans como o PEL, que suman os esforzos dos sectores público e privado para dar solución ao principal problema do país, o desemprego. O presidente afirmou tamén que a experiencia acumulada co PEL neste último lustro resultou crucial para poder dar unha resposta áxil e eficaz ás necesidades urxentes que surdiron coa chegada da COVID-19. A esta cuarta edición dos premios PEL presentáronse 74 candidaturas nas diferentes categorías. Cada un dos galardoados recibiu un trofeo de Olería de Buño, un diploma acreditativo e un premio en metálico de 15.000 euros.